falaron pois dende os voceiros da propia plataforma ata a Xunta de Persoal e os propios profesionais do novo hospital de Vigo, para relatar todas as deficiencias que se están a topar no novo hospital que xa se inaugurou e do que xa se están a trasladar xa doentes nunhas condicións realmente penosas. E por outra banda, pois, para dar datos sobre esa contratación efectuada por parte da Xunta de Galicia a través de Galaria, cunha empresa creada ad hoc para a oficina técnica do novo hospital de Vigo. Nese sentido, Alternativa Galega de Esquerda, e como xa fixemos desde un principio, queríamos aportar ao noso posicionamento e, evidentemente, pois, facernos chegar as medidas que creemos que se deben levar a cabo neste sentido. Dende o inicio de todo, dende fai 3 anos que estamos aquí, denunciamos pois, a situación irregular, a noso entender, dentro do novo hospital, porque sabedes que xa de entrada resulta pois, unha estafa para a cidadanía, un hospital que coste aproximadamente 4 veces máis do que iba a costar se o hospital fora público. O Partido Popular escolleu ese modelo público-privado para facer negocio para as empresas privadas, pero a maiores deso, ao longo dos anos, fomos denunciando como se ían incumprindo os prazos de execución das obras, eses retrasos que vivemos en 2011, en 2012, como se iban incumprindo os pliegos de condicións e, de feito, durante o propio 2014, nesta mesma sala, vimos unha rolda de prensa que logo levamos esas iniciativas á Comisión Parlamentar denunciando que desde 4 de abril de 2014 finalizaba o prazo de entrega do hospital, que nunca había nos pliegos de condicións a posibilidade de unha prórroga e, a pesar de eso, a Xunta de Galicia pois, decidiu continuar adiante prorrogando algo que, en realidade, pois, non se podería ter feito así. Evidentemente, se incumplían non só os prazos, sino tamén as propias calidades e o tamaño do hospital. Tanto nós como a propia Plataforma de Sanidade Pública o denunciamos no seu momento. O que fixo a Xunta de Galicia foi o de sempre, foi chamarnos alarmistas, dicir que non era certo, que si a cumplir con todas as previsións, e a día de hoxe o que temos é un hospital cun 31,8% menos de camas e cun 55,5% menos de superficie nas urxencias hospitalarias. Sobre todo, cando é grave, non só per se, sino cando estamos falando dun área sanitaria como é a de Vigo, que contan coas maiores listas de espera de todo o Servizo Galego de Saúde. Unhas listas de espera que nunca cumplen coa lei, coa propia lei de garantías sanitarias aprobada polo Partido Popular e que nin tan sequera cumprían coa anterior lei. E evidentemente son listas de espera que xa tamén temos denunciado, son incompletas porque faltan todas as listas non estruturais. Neste sentido, pois, unha vez máis, cabe denunciar, como xa fixemos a rolda de prensa en suyo, que non se cumpriu nin coas calidades, nin coa superficie, e que a día de hoxe o que temos un grande problema, chamado novo hospital de Vigo, ou chamado hospital Álvaro Cunqueiro, non que as calidades non se corresponden a un hospital propio dunha sanidade pública do século XXI. E nese ámbito parece que o Servizo Galego de Saúde pois contratou no ano 2011, a través de Galaria, a unha empresa creada ad hoc, como se denunciou a propia plataforma, con sede social no domicilio dunha exalto cargo do propio Partido Popular, neste caso, unha señora, Ana Sánchez, que foi directora xeral da Cohesión do Sistema Nacional de Saúde, tamén tivo cargos no Sergas, pero que ademais era a viceconsellera de Sanidade do Goberno de Güemes na Comunidade de Madrid, ese conselleiro imputado pola privatización da sanidade pública madrileña. Esta señora pois, crea unha empresa constituída con pouco máis de un capital de 3.000 euros para pois, que se lle adxudica a través de Galaria esta oficina técnica, para seguir a calidade do novo hospital de Vigo e para asesorar en aspectos económicos e coordinar ese traslado de pacientes. Estamos vendo como non só esas calidades do hospital son un desastre ou teñen relatado os traballadores e traballadoras, paredes nas que non se pode colgar absolutamente nada, se inaugurou e teitos que se caen, inundación xa os primeiros días, evidentemente é unha estafa en toda regla e como estamos vendo agora, pois tamén un roubo, porque cando se diminuíron esas calidades e a superficie, o prezo non diminuíu.
Esta empresa desta señora, creada con 3.000, cun capital de 3.000 euros, se lle adxudicou un montante de 4 millóns de euros que, ademais, pagaba, segundo os datos do propio DOGA, están publicados, non son públicos e non é nada que non se poida demostrar, pois pagaba a propia Unión Temporal de Empresas, é dicir, a propia empresa que vai xestionar o Hospital de Vigo é a que paga a que lle vai a controlar a calidade da obra, é dicir, un absurdo e evidentemente un roubo en toda a regla. Nos entendemos que este procedimento está rozando a ilegalidade, entendemos que un capítulo máis desa porta xiratoria do Partido Popular de favorecemento dos seus amigos e non entendemos como a día de hoxe todavía non deron ningún tipo de explicación. Como desgraciadamente nos enteramos tarde porque a transparencia da Consellería de Sanidade é prácticamente nula, o que imos facer a continuación é explorar, tal como nos pediu a Plataforma da Sanidade e cos outros grupos da oposición a solicitude dunha comisión de investigación que avalíe pois, esta concesión. Non sabemos cal foi o procedimento polo cal Galaria contratou a esta empresa pois, esa oficina técnica e, ademais, que avalía responsabilidades políticas dun hospital que foi un fracaso dende un inicio e que agora estamos vendo pois, como non se poden incluso realizar resonancias nin tacs no propio hospital cando xa se van a trasladar, parece ser, nuns días pois, os servicios de urxencias e de, unión, perdón, e de UCI, que son servizos bastante sensibles. Evidentemente, un capítulo máis neste caso da porta xiratoria que ademais se grave porque esta señora, sendo viceconselleira deste home, de Güemes, sabedes que foi tamén o responsable de privatizar os laboratorios de Madrid, pois sabedes que a empresa deste señor, do que é conselleiro, que Unilabs, é a mesma empresa a que se lle adxudicaron tamén o laboratorio central dos Sergas, que xa denunciamos tamén aquí en rolda de prensa durante 2015. Polo tanto, imos solicitar, imos explorar esta posibilidade de comisión de investigación, imos registrar xa con carácter urxente unha interpelación para que a conselleira veña a comparecer nos primeiros plenos en canto se inicie o período de sesións para dar contas desta desfeita e do roubo a man armada que está a facer o Partido Popular á cidadanía e, evidentemente, todo tipo de explicacións e información alrededor dese contrato, cal é o procedimento, si hubo publicidade, si foi un contrato público, si foi un negociado, de que maneira se contratou esta empresa a través de Galaria, porque a día de hoxe non sabemos absolutamente nada. E, polo tanto, e xa para rematar, resumindo, un capítulo máis nesa porta xiratoria, e que encaixa, obviamente, dentro do modus operandi do Partido Popular que actúa, pois, de maneira organizada para trasladar os cartos públicos a más das empresas privadas e utilizando, ademais, como conseguidores, os propios altos cargos do Partido Popular.